Exceptuando as 7 grandes cidades de Galicia, o xulgado de Ribeira é o segundo de toda a comunidade que máis casos de violencia de xénero rexistra o ano, tan só por detrás de Cambados. Esta é especialmente importante en ese sentido porque Ribeira, un dos partidos judiciais con máis carga de traballo en violencia de xénero, é necesario escoitar a todos os operadores xurídicos, económicos e sociais da comarca a fin de poder implementar e polo menos poder resolver esas incidencias ou esa problemática existente co feito, co obxecto de loitar contra a violencia ou polo menos tratar de minimizarla o mínimo posible. Co obxectivo de reverter esta tendencia, a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello reúnese cada 6 meses para avaliar a situación e tomar medidas baseadas fundamentalmente na prevención. Unha reunión que facemos máis ou menos cada 6 meses, creíamos oportuna facela agora para analizar a situación da violencia de xénero que está afectando ao noso municipio e, por tanto, tamén tomar medidas que poidan servir para reducir ese número de casos de violencia de xénero. Non? Por parte do Concello de Ribeira, pois, temos un centro de información á muller con persoal que pode estar á disposición de calquera muller da nosa localidade e tamén de outras persoas da comarca. Por tanto, estamos intentando minimizar o número de casos, tamén facendo campañas de sensibilización e educación, sobre todo cara ás franxas máis novas da poboación, cara á mocidade, e despois tamén, evidentemente, coa colaboración institucional por parte do Concello de Ribeira con outras administracións competentes na materia, como pode ser a Xunta de Galiza, o Ministerio ou a Xustiza. Na actualidade hai un cento de mesas de coordinación en toda Galicia na que participan os distintos operadores implicados na loita contra a violencia de xénero, con representación das distintas administracións, axentes educativos e sociais e corpos de seguridade.